Restaurante Casa Sánchez, situado no centro de Galicia, no concello de Rodeiro. Un referente en toda a comarca onde che ofrecemos cociña de temporada e semanas gastronómicas. Porque xa son 30 anos, podemos deixarte abraiado cociñando para ti. Cada día un prato distinto. A calidade da nosa cociña fará as delicias dos paladares máis exixentes e sorprenderá os máis curiosos. Restaurante Casa Sánchez en Rodeiro.